Ola a todos, en anteriores vídeos estivemos traballando a formación dos números do 1 ao número 20. Recordamos que era fundamental traballar esta formación para ter moi claros cales eran as unidades, cales eran as decenas e a posición das mesmas. Hoxe vamos a centrar na formación dos números do 20 ao 29. Para iso vamos a recordar como se facía o número 20. Tiñamos que contar ata 20. Entón, collemos os palillos e comezamos a contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E seguimos contando 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Aquí temos 20 palillos, pero que nos está pasando? Vemos que hai moitos palillos soltos e nunca pode haber moitos palillos soltos. Entón, temos que intentar facer atados, facer decenas. Para iso, a condición é que temos que ter sempre 10 palillos para poder atar. Pois vamos a contar a ver se temos 10 palillos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aquí temos 10 palillos. Estes 10 palillos podémolos atar. Recordamos que cada palillo chamábase unidade, pero cada vez que collíamos unha goma e o atábamos, construíamos unha decena. Unha decena. Unha goma e unha decena. Que pasa? Que seguimos tendo moitos palillos. Vamos a comprobar se podemos facer outro atado. Para facer outro atado temos que ter 10 palillos. Vamos alá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Temos outros 10 palillos. Podemos atar? Sí. Por que os podemos atar? Porque temos 10. Entón, construímos outra decena. O número 20 está formado por dúas decenas. Por que dúas decenas? Porque temos dúas gomas. E como podemos comprobar, se vamos á posición das decenas, comprobamos que hai dúas. Entón, o número 20 está aquí formado. Como imos a facer o resto de números? Xa temos o número 20. Como faremos o 21? Pois, engadindo un palillo máis. Número 21. Temos dúas decenas e unha unidade solta. Dúas decenas e unha unidade solta. Vamos co número 22. Se xa temos o 21, para chegar ao 22, engadimos un palillo máis. O 22 ten dúas decenas e dúas unidades, como podemos comprobar aquí. Vamos co 23. Dúas decenas e tres unidades. Número 24, engadimos outro palillo. Dúas decenas e 4 unidades. Número 25, vamos alá. Temos dúas decenas, como se mostra aquí, e 5 unidades. 26. Dúas decenas, 6 unidades. Número 27. Dúas decenas, 7 unidades. Número 28, vamos a rotar. Temos dúas decenas, que non lo marco o número, e 8 unidades. E o número 29, construímolo con dúas decenas e 9 unidades. E con isto temos a formación dos números do 20 ao 29. No próximo vídeo traballaremos a formación dos números 30 ao 39. Recordade que lle pasa o número 20, que ten toda esa formación desta recta numérica, ten dúas decenas e vai engadindo unidades. Vémonos na próxima.